Evidentemente, nun día como hoxe, tamén teño que aproveitar, porque é inevitable non facelo, para comentar, pois, en fin, a situación que se está abrindo, basicamente a partir da resolución da ONU, que creo que foi no día de onte, sobre a situación en Libia. Eu quero deixar claro que espero que esta resolución das Nacións Unidas vaya dirixida claramente a intentar evitar, bueno, pues que se produza derramamento de sangue ou evitar un conflito que supón perda de vidas humanas. E tamén quero partir da boa vontade de creer que vai dirixida pois á protección do pobo libio. Dito eso, non deixa de sorprender que esta resolución da ONU pois conte con abstencións tan significativas como as de Brasil, de Rusia, de China, de India ou de Alemania, o cual tamén me leva a pensar que, bueno, ao mellor esa resolución e o gallá non sea así, de paso a unha intervención militar en Libia. Quero decir que, dende logo, o Bloque Nacionalista Galego nin defende o réximen de Gaddafi, ni a súa actuación, ni o que está a facer en este momento para resolver, desde o seu punto de vista, o conflito en Libia. Quero decir tamén que nós nunca o fixemos, pero os que hoxe, ao mellor están, desde logo, poñéndose na punta da lanza, verdad, contra o ditador Gaddafi e os seus métodos de actuación, onte mesmo o abrazaban entusiásticamente e, en fin, compartían con él todo tipo de intereses, o cual non deixa de poñer de manifesto unha certa, verdad, doble moral extraordinaria. Eu tamén vos quero recordar que o Bloque Nacionalista Galego nunca estuvo a favor da intervención militar en ningún lugar do mundo. Nós somos moi críticos, como sabedes, coas actuacións de Israel sobre Palestina, por poñer un exemplo, donde non hai tanto tempo, efectivamente, Israel machacou Gaza, donde logo cunha intervención militar sangrienta, e o Bloque Nacionalista Galego na vida pediu que se actuara sobre Israel bombardeando ese país. O mesmo podemos ver, pois, efectivamente, a respecto de cando Marrocos, por exemplo, pois, aplasta, verdad, a reivindicación dos saharauis, sin que, por certo, tampouco, neste caso, a chamada comunidade internacional movera un músculo. Con isto que quero decir é que en este momento, donde en Bahrein entran tropas e se fai unha intervención militar xustamente para defender o rei frente ao pobo de Bahrein, pois contrasta un pouco con outra intervención militar, en este caso é para defender o pobo libio. Aquí haberá que empezar a actuar con mesmo raseiro para todo o mundo. Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego defende naturalmente o dereito, non destos povos árabes, de todos os povos do mundo, o dereito a vivir en democracia, con xustiza social e, dende logo, con independencia nacional. E tamén nos parece que a ONU debería aplicar o mesmo criterio en todos os lugares do mundo. A nós o que nos parece sorprendente é que para uns se receita unhas medidas e para outras outro. Por lo tanto, en ese contexto, nós demandamos, cando menos, do goberno español que se abre a vía da intervención militar estranxeira en Libia, non participe en absoluto en esa intervención. Sigue sendo chamativo que Alemania sexa en Europa a voz máis sensata nestes momentos. Entón, por resumir a nosa posición, aquí non se trata de defender para nada ni a Gaddafi, ni o réximen de Gaddafi, ni aos seus dilectos fillos, nin o que estivo e está a facer en este momento. Pero se trata tamén de poñer en riba da mesa que o raseiro deberá ser igual para todos. As intervencións militares, xa dende a época de Napoleón, que traía a democracia ao Estado español, poucas veces resolveron nada desde o punto de vista de mellorar as condicións de vida dos povos. Recentemente estamos asistindo a dúas ben largas, unha en Irak e outra en Afganistán, que calquera de nós poderá xulgar por si mesmo
cales foron, desde logo, as ventaxas para esos povos ou de que lles liberaron. Digo isto porque tamén é evidente que no seu día nos opuxemos a esa guerra en Irak sin que para nada compartíramos a figura nin o que facía ou deixaba de facer, por suposto, Saddam Hussein.